Encicas Bio é unha empresa biotecnolóxica galega que ten como misión a transformación de materias primas locais, como a castaña, en ingredientes de alto valor engadido a través de procesos de fermentación fúnxica. Complexo enzimático proteolítico obtido mediante a fermentación sumersida de fariña de castaña. Permite acurtar en días a maduración en queixos embutidos, mellorando a textura e potenciando o sabor. Os produtos responden a un modelo de bioeconomía circular. Utilizamos castañas non comercializables e subprodutos locais para xerar ingredientes funcionais de alto valor.